O cadro de persoal de Atunlo no Grove atravesa unha situación cando menos complicada. Dos seus 140 traballadores, máis dun 30% están de baixa nestes momentos. O motivo, segundo a CIGA, a tensión que se vive na fábrica polo uso indebido que se está a facer do sistema de medición de limpeza de peixe, que servía para premiar os empregados máis productivos. Nos topamos coa sorpresa de que esta ferramenta que foi creada en positivo pola empresa para estas cuestións a utiliza como unha ferramenta, digamos, de control trampa para un control e un castigo e empezar a advertir, sancionar e incluso que houbo algúns despidos. Unhas sancións e despidos que chegan a través de cartas como esta, nas que Atunlo argumenta baixo rendemento. A CIGA denunciou xa estes casos e a Xustiza estalles dando a razón. Esas sentencias son moi duras na contestación xudicial hacia a empresa. Evidentemente, deixanlle de manifesto que esta ferramenta non se pode utilizar neste sentido. Esta política sancionadora que leva a unha situación de ruptura de paz social e que, digamos, que interpela a empresa a que chegue a un acordo e non siga por esta vía. A Central Nacionalista pide a fin destas prácticas sancionadoras e que se empregue o sistema de medición de productividade só pro que foi creado. Que se empregue como se facía antes, porque iba moi ben. De feito, creouse para eso. En sentencia, o xuiz tamén llo dice, que unha ferramenta que non discute, que pode ter os seus matices a nivel de xestión interna, pero que perfectamente está sendo utilizado agora perversamente, que é unha trampa. A propia dirección da empresa está metendo as traballadoras e os traballadores en unha trampa. Polo de pronto, hai xa movilizacións convocadas. A primeira vai ser o vindeiro mércores cunha concentración ás portas da fábrica da Ciradella entre a 1 e as 3 da tarde.